comezaches a estudar galego? Empecé a estudar galego hai 6 meses. Hola, que... Por que decidiste estudar galego? Decidí estudar galego porque sempre quixen saber como soa a lingua. Como se aprender a catalán, quería aprender galego porque é outra lingua romana e é autónoma. Que é o que máis vos gusta do galego? O que máis me gusta é que soa moito ao portugués, pero ao mesmo tempo é difícil distinguilas. Hola, son Cristianimo. ¿Alguna vez visitaste Galicia? 4 veces en Galicia. Estive en Santiago de Compostela e en A Coruña. Gustaríame muchísimo visitar Galicia máis veces. ¿Qué é o que máis vos gustou de Galicia? Sobre todo, gustame a comida, porque Galicia está situada ao pé do mar e por iso hai moito peixe fresco e notas. Tamén me gusta a natureza e moi verde no verán. Heidelberg ten algunha semellanza con Galicia? Si, Santiago de Compostela ten algunhas semellanzas con Heidelberg. Ambas son cidades estudiantiles, sempre hai moitos turistas e ambas teñen unha catedral. Hola, chamo Mainoa. Que nos recomendaría desde o vosso país? Tenes que ir a Bayon, Baviera, para visitar a Munich e comer Weisswurst mit Pretzel. Unha Weiss bio. A Weisswurst é unha salchicha branca que hai que quitarle a pel e comela con mostaza doce. De sobremesa, recomendo a Schwarzwälder-Kirschtorte. É unha torta con varias capas, con crema, chocolate e cerexas. Que é máis importante da vosa cultura? Hai un muro de Berlín que é moi importante para a historia de Alemania. Leipzig, outra cidade, tamén merece a pena visitarla pola súa arquitectura. E hai moitos castelos antigos como o Schloss Neuschwanstein en Schwangau. Valería a pena visitar Heidelberg. Por que? Merece a pena visitar Heidelberg na primavera. Podedes gozar da Neckar Wiese, que é unha extensión de césped ao carón do río Neckar. Podedes caminar polo Philosophenweg e podedes visitar o castelo. Pola noite, será recomendable sair pola Unterstrasse. Tamén se pode subir ao campanario da Heiligkeitskirche, onde se ve a cidade entera.